O vídeo de hoxe vai sobre as miñas 4 comidas, vale? E empezamos ca número 1, que é o meu super bolche de crema de arroz, copos de avena e un poquinho de proteína e agua, importante, vale? E na comida número 2 fixemos un pouco de pasta con un salteado de cebola, pimiento, champiñóns e acompañámoslo con merluza á plancha, vale? Na terceira comida, pues, como son un fanático do meu super bolche, pero fanático, de momento podo permitirmo, pois volvemos á comida número 1 e facemos exactamente o mismo. Ao acabar directamente o microondas e pa nevera. Vale, como estábamos inspirados no día de hoxe, decidín facer unha innovación de cena e facer unhas fajitas de espinacas que se verán a continuación e acompañadas con un poquinho de tomate, aguacate e queso batido. A verdad que a cena salíome espectacular. Vale, despois de ir tomar algo con uns amigos, pois ao chegar montei todo, comer e terminado.